Bos días. Estamos aquí na TV da escola e comezaremos cos días selectivos. O presidente do goberno está pensando en cambiar de forma radical os días de clase nos colexios españois. Esta medida consistiría en que os alumnos terían colexios solamente os luns, martes e mércores, porque lle chegaron varias protestas sobre isto. Polo tanto, como todos os alumnos aceptan esta medida, vamos a facer unha manifestación. Seguimos co paro. A ministra de Traballo dixo que de agora en diante non vai haber máis parados. Porque os vai emplear traballando a limpar os montes. Agora pasamos cos noticias regionais. Con Celeste e Juan José. Estamos en TVG na escola e a noticia de hoxe é portátiles gratis. Dende agora en adiante, todos os nenos ao final de curso recibirán un ordenador portátil persoal para toda a vida. A condición para recibir este regalo é aprobar todo con boa nota. Boa sorte a todos os estudiantes e estudantas. Os Crow. Debido ao mal tempo, a tribu Crow tivo que abandonar a montaña, porque se quedaban sen alimento que tomar. Aínda que haxa 5 mulleres embarazadas, tendrán que aguantar toda a viaxe. Esperemos que non lle collan a chuvia. Os Crow están pasando mal, porque debido á chuvia non poden cazar e están pasando fame. Boa sorte a todos os habitantes da tribu Crow. Pois pasamos ás noticias locales. No Colexio Morriba de Barro acordouse facer a celebración do Día da Mascota. Terá lugar o vindeiro 29 de maio de 9 da mañá a 2 da tarde. Todos os estudantes poderán traer calquer tipo de mascota, cans, gatos, galiños, cabalos, etc. A mascota máis educada e máis divertida recibirá un premio. Hubo votacións para elixir xurado. Entre os estudantes que non traen mascota, solo 3 serán os elixidos. Pois pasamos á seguinte noticia do TVG. A un alumno da escola Morribar naceronlle canarios. Dos 4 ovos que tuvo, solo naceu un. E o outro alumno tamén desa mesma escola naceronlle 5 gatos. Saíronlle todos sans. Chamoulles Aceituna, Oliver, Rufino, Bonita e Machitos. Acabamos cas noticias locales. Bueno, vamos a pasar a Se publicidade. queres que o teu baño cheire a vino, utiliza o de cochino. Publicidade. Se te cheira valento, usa caramelos con sabor a pimenta. Bos días a todo o mundo con Sergio da Silva Constela e Juan Carlos López Bolaños. Hoxe vamos a falar do sorteo de fútbol para a Copa do Rei. O deixo con Sergio. Así es, Juan Carlos. Orianxo na Copa. Un equipo regional vai xogar na Copa do Rei. O equipo será o Orianxo Club Fútbol. Foi unha sorpresa que no sorteo saíra o Orianxo Club Fútbol, xa que era o menos favorito. Todos pensábamos que iba a seguir o Dinamo Deportivo, que era o favorito. O perseguía por segundo posto o Boiro Fútbol Club e por o terceiro posto o Pontevedra Club Fútbol. Os deixo o Juan. Será o día 23 de setembro de 2013. Se enfrentará o Rianxo Fútbol Club contra o Real Madrid Castela. Outra noticia. O Real Madrid Castela ascende a primeira. O propietario do Real Madrid Club Fútbol dixo que para o ano os dous equipos xogarán en primeira división se o Real Madrid Castela queda en postos de descenso. Xogarán no Santiago Bernabéu o 1 de abril de 2014. O Barcelona B tamén ascenderá a primeira. Se enfrentará ao Fútbol Club Barcelona no Camp Nou. Será o día 15 de abril de 2014. Grazas. O deixo con Alex e Pablo. Este ha sido Deportes Pontevedra. Bos días a todos e a todas as persoas. Hoxe vos contaremos unha noticia moi interesante sobre o deporte. O Barro Fútbol Club Alevín terá un torneo en Poio. O torneo será da Copa da Liga. Os equipos serán Poio, Sagrado Corazón, Caldas e os Salgueiriños. O
O torneo será o sábado. Comezará o Barro contra os Algueiriños. O gañador xogará contra o campeón do ano pasado, o Sagrado, e o vencedor contra o Caldas. A próxima semana os diremos quen foi o campeón da Copa. E hasta aquí todo por hoxe. Vos esperamos a próxima semana que ven con máis noticias interesantes. Ola, boas tardes, benvidos ao tempo. Vamos a empezar nas predicións. Para mañá temos bastantes chuvias por todo Galicia, con nubes con sol. Cara a tarde iránse despexando os ceos, máis sol saldrá e a noitiña teremos unha noite máis tranquila, sen ninguna chuvia por parte de Galicia. As temperaturas serán en A Coruña a máxima de 19 grados e a mínima de 13 grados, en Ourense a máxima de 20 e a mínima de 10, en Vigo a máxima de 18 e a mínima de 12, en Ferrol a máxima será de 19 grados e a mínima de 13, en Pontevedra a máxima de 17 grados e a mínima 12, en Lugo a máxima de 16, a mínima 8, e en Santiago de Compostela a máxima 15 e a mínima 10. Vamos ca predición para os vindeiros días. O domingo pola mañá teremos bastante sol por toda Galicia, menos en Pontevedra e na Coruña, que saldrán algunhas nubes. Cara a tardiña aparecerán máis nubes por toda Galicia, en La Coruña e en Pontevedra seguirán aparecendo máis nubes. E pola noite veñen as chuvias a Coruña e en Pontevedra e no resto de Galicia seguirán as noites tranquilas. As temperaturas. En A Coruña a máxima de 20 grados e a mínima de 14, en Ourense a máxima de 24 e a mínima de 13, en Vigo a máxima de 21 e a mínima de 12, en Ferrol a máxima de 21 grados, a mínima de 14 grados, en Pontevedra a máxima de 19 grados, mínima de 12, e en Lugo a máxima de 20 e mínima de 10, en Santiago de Compostela a máxima de 17 e a mínima de 10. Bueno, deseamos un bo fin de semana a todos e que o pasen moi ben. Ola e bons días a todos e a todas. Hasta o sorteo da Bolaloto. Hoxe o sorteo ten un voto dun millón de euros. Os números ganadores son 2, 23, 27, 31, 34 e 35. E vamos co sorteo. Hoxe temos os seguintes resultados. 6 acertos, un acertante. Recibirá medio millón de euros. 5 acertos, máis complementarios, ningún acertante. Non recibirá nada. 4 acertos, 86 acertantes, que recibirá 300.000 euros. Para rematar o noso telediario, imos presentarlles un baile que arrasa nas discotecas de todo o país.